Esta mañá presentábase no Concello a programación deseñada co gallo da celebración do Día Internacional do Orgullo, o vindeiro venres 28 de xuño. As actividades organizadas polo Grupo de Voluntariado Xuvenil Turbina serán do máis variado, arrancando ás 5 da tarde na Praza de Galicia coa realización dun mural colaborativo. Tamén se dará lectura a un pequeno manifesto. A xornada comezará a partir das 5 na Praza de Galiza, a Praza do Concello. Terá múltiples obradoiros. O primeiro será un mural que se vai pintar nun muro que está onde o paso de peatóns da bandeira, aquí na praza. O mural empezará ás 5, haberá 2 turnos, é importante estar con puntualidade se queres pintar. Poderase pintar de 5 a 6 e de 6 a 7, turnos de 25 persoas cada un. Despois desto, haberá un obradoiro tie-dye ás 5:30, xunto co mural. É importante traer a túa propia camiseta. Despois, unha lectura do manifesto por algúns membros de Turbina ás 8, xunto a un DJ que é Pájara Boba. E por último, unha batalla cos polvos Holly ás 8:30, que son polvos que saen facilmente. Ademais disto, haberá para poñer mensaxes hacia o colectivo ou algunha experiencia persoal. Dende o Concello destacaron a importancia desta cita, animando a veciñanza a participar nela, xa que é un día para reivindicar e tamén para celebrar. O que pretendemos é facer unha reivindicación institucional, pero ao mesmo tempo celebrar ese día, e que mellor maneira que acompañado dos rapaces e rapazas do Grupo Turbina, o cal, dende o Departamento de Cultura e o Departamento de Educación e Política Social, o cal nos fai sentir moitísimo orgullo que eles podan desenvolver esta tarea, esta actividade, xunto con unha administración.